comer ben é fundamental. Para nós e tamén para as vacas. Pero que é preciso para que estes animais teñan un descanso reparador? 12 soños, vaquiñas. Hoxe, no termómetro. 12:45 minutos, seguimos aquí en directo no Termómetro, na Televisión de Galicia. Xa saben que esperamos, como todos os días, esas fotiños dende a casa vendo o programa para ver onde vai a cunca de hoxe. De momento, imos a preguntarnos por este asunto, o descanso. Agora falaremos do descanso humano e de como escoller unha boa almofada. Pero, Rocío, nas explotacións gandeiras creo que tamén se toma moi en serio este asunto no caso das vacas, non? Pensabades que só os humanos temos dereito a descanso. Mirade pa aquí que camiñas lle estamos a facer as vacas da pastoriza. Moi bo día, Iago. Que tal? Bo día. Hoxe está aquí traballando, que estamos a facer? Aquí estamos, mira, hoxe estamos aquí na pastoriza, estamos botando o noso descansiño de Galical. O sea, o descansiño que é, para que nos entendamos na casa, a cama de Pois mira, para que nos... Iso é, nós facemos unha mistura un pouco a gusto do cliente, neste caso é un 50% carbonato, 50% serraduras, iso adaptamos ao noso cliente porque a facemos antes de vir a cada gandeiría. Ajá, déxame falar con Laura, que é a encargada de toda esta gandeiría que estamos a facer. Moi bo día, Laura, como estás? Bo día, ben. A ver, estaba dicindo Iago que vos queredes unha mistura 50% carbonato, 50% serradura, non? Si, nós apostamos por esta mezcla porque nós o que buscábamos era un material que fora fácil de manexar e tamén que servira de fertilizante para o suelo agrícola. Pero eu vexo-te moi nova, Laura, tú cantos anos tes? Si, eu teño 25 anos. Este é un método novo tamén? Si, por suposto, isto para a hora de manexar é o máis sinxelo posible. Sinxelo porque, claro, eu estou vendo que ven aquí o camión, descarga isto, e Ángeles, moi bo día, como estás? Bo día, Estás moi aquí, ben. que estás a facer? Amañando un pouquiño, acabo de descargar o camión e nada, non queda nada que facer, O sea, prácticamente. ti aquela lo aquí e xa quedou a cama feita. Sí, efectivamente, e agora que aproben é que descansen. Que é o importante. Claro, porque, Iago, canto tempo nos pode levar preparar estas camas co camión? Pois isto ben, ves, entrou aquí fai sobre 8 minutiños, facer o tramo todo, quedanlle como 10 camas, máis ou menos 10-15 minutos. O sea, unha cousa rápida de todo. E cada canto tempo temos que mudalas, Laura? Pois nós amañamos as camas pola mañá e a noite e normalmente rellenamos unha vez ao mes. Unha vez ao mes estamos a ver que está a botar aquí toda esta mistura, non, para facer as camas. E a miña pregunta é, vos sempre apostachedes por isto? Non, porque me acabas de dicir que é algo novo, non? Si, nós antes utilizábamos palla, pero bueno, para tela ben era un traballo moi laborioso. Claro, porque con isto estamos a ver que é rápido, en canto a tempo de man de obra leva pouco, Sí. podedela utilizar logo tamén para abonar o suelo agrícola, e o máis importante, ti notas que a vaquiña está máis feliz, máis contenta? Sí, totalmente. Aquí, bueno, un punto clave para o bienestar nunha ganadería son as camas. Entonces, unha vaca, canto máis tempo pasa deitada, máis leite produce de mellor calidade. Por eso é tan importante o descanso e as camas das nosas vacas, compañeiros, xa están a ver que están aí tranquilas, cómodas, contentas, e un espazo limpo e, sobre todo, perfecto para a súa produción de leite. O que nos queda aquí é botar o gabán e rematar estas camas. Queda aquí, compañeiros, a ver se boto o gabán tamén. Moitas grazas, Padín. Bueno, a ver, a verdade é que a lógica disto é aplastante, non, Santón? É dicir, se están máis tempo deitadiñas e descansan mellor, pois logo produce máis leite, como a nós. Como no xuzgado. Como a nós. Non Bueno, hai- como a nós, porque rendimos máis e Como no dormimos mellor. xuzgado. Non hai máis preguntas, señoría. Sí, pero a mí me Se ha dixo todo Rocío. No, pero Padín. non me chamou a atención, eu quedarame nas cortes con palla, é dicir, pero agora Non, pero ti vendo- tes razón que cando dis como a nós. Como a nós, as nais, cando damos a luz, tamén, claro, tamén o que recomendan é comer e descansar. Comer e e tomar un dormir. caldiño, É a non? mellor Antes forma dicía. de producir leite. E logo xa a vida, bueno, que interesante, pero non o sabía. A ver, eu quedeime, Pepo, no das cortes con palla, non? É dicir, que isto das colchonetas, destas misturas que empregan, debe ser relativamente novo, non? Sí, en toda a evolución había old school, que era a palla, antes diso era a terra directamente, e agora, pois, evidentemente, cos avances, coa mestura de materiais, supoño que tamén buscando prolongar a vida útil das cousas, pois esa modernización supoño que é positiva, pero para as vacas de leite, porque as vacas de carne xa están moito tempo deitadas. Despois é moito máis graso
o que ven sendo o entrecó e todas estas cosas, porque esas vacas necesitan moverse. Claro, para ter un tono muscular, así... Esas teñen que ter música. Aí supoño que aí as camas son de pincho. No, pero... Esas necesitan música. Ou un contacontos. É que parte boa, ademais do descanso do propio animal que teñen estas novas metodoloxías, é que, aínda que nos pareza mentira, elimina moitas das infeccións ás que estaban expostos estos animais. No caso das vacas, por exemplo, todas as mastites que tiñan nas ubres e tal, que eran moi comuns, o ter este tipo de elementos sobre o que durmen, que está moito máis limpo, moito máis seco, no que hai menos microorganismos, pois tamén é máis saudable para o animal. A ver, todo que sea que os animais... Dixeche, non hai máis preguntas, señoría. Agora non vale. Efectivamente. Non procede. Pepo, tómote a palabra, efectivamente, Xosé Antón, porque, dicía eu, a ver, para as vacas e para nós os humanos, que para rendir un pouco mellor, que importante un bo descanso. E que difícil, non sei se lles pasou de escoller unha almofada, porque cando chegamos á tenda, e claro, de todos os tipos, eu nunca sabe cal lle vai a ir millor. Así que hoxe imos a aprender a escoller unha boa para nós.